Cambia o lema e o programa de actividades, muda a maneira de celebralo, pero mantense o carácter reivindicativo desta xornada. Pontevedra volverá a alzar a voz o próximo 25 de novembro para exixir a fin dos minutos de silencio. Este ano a campaña será virtual, pero nas rúas colocaránse frases como esta. Non poderemos estar nas rúas como todos os anos, como queremos, como se precisa, además, pero si vamos a deixar que a xente lea, como mínimo, esas frases reivindicativas. Tiñamos claro que estas frases debían estar nunha zona básica, que era a zona dos institutos e a zona do campus universitario, porque se hai algo claro é que soamente dende a educación poderemos erradicar a violencia machista. Neste 25 de novembro non faltará o popular manifesto. Este ano estará a cargo dela a xornalista do Diario de Pontevedra, Sara Vila. A nosa intención que ese manifesto sea lido en público, a ver se podemos, ainda estamos aí á espera de que as restriccións nos permitan facelo na rúa en público coas medidas de seguridade pois aceitadas, non? O programa de actividades completarase con 2 obradoiros. O primeiro, o taller fotográfico Namórate de ti, que xa foi posto en marcha o pasado 3 de novembro. O segundo, o obradoiro de autodefensa ciberfeminista, que se levará a cabo os días 18, 19, 25 e 26 de novembro e que estará a cargo de Andrea Momoitio. O obxectivo é formar as mulleres, porque claro, a violencia de xénero existe cada vez máis, existe no día a día, existe tamén a nivel digital, nas redes. É necesario dotar de mecanismos a todas as mulleres para esa autodefensa frente á violencia de xénero digital. Para finalizar a programación, o Goberno local despregará mañá unha pancarta na Casa Consistorial e repartirá chapas e máscaras como esta entre a cidadanía.